A ver, chavales, aquí andamos botando un poquinho aquí de agua quente, que me dixeron que, bueno, que iso é unha picadura da avispa. Non se aprecia moito aí o bulto. Bueno, si se aprecia, si. É que con agua quente, pois que lle vai baixando a inflamación polo tema do veneno e todo iso. Non sei se é certo ou non, que eu non sei, incluso ao mellor digo unha patada da putra. Que opinas? Isto non lle vai a máis, non lle vai a máis porque isto foi ayer, e ayer, bueno, botei agua fría, que eu pensei que era o mellor, e me dixeron que non, que con agua quente. O que pasa que o calentador, moita presión, non ten. Tú, desde aquí parece un peito de un percherón, Parece un peito de un percherón. Bueno, pois xa vos iré enseñando o tema das cuadras, que vos comentara aí atrás, nun vídeo. Pois aquí estamos, collendo un pouco verde, o que pasa que é moi miúdo. Mas que nada, porque aquí me deixan para coller verde, porque fan presecado e non deixan botar os cabalos. Entón, desde onde están, como non teñen nada, os quero ter aquí ao lado da casa. Do resto teño campos, pero para seco ou para verde. E aquí andamos, que mira que peleamos para encender o tracto ese. A ver se lle poño un motor aí deses de arranque. O problema é ese, que é miúda, escapa do disco. Pero bueno, hai que alimentar. Pois non vedes aquí o que digo eu de meterlle un motor de arranque. Pasa que eu non sei se o vendis, ou se teria que ser todo ao milímetro, porque todo ao milímetro con rodamiento, claro. Me refiero a que empuxe, a que desplace e retroceda.